No ano de 2016, dois astrofísicos do Instituto de Tecnoloxía da California publicaron un artigo que avalou a astronomía moderna. Konstantin Batygin e Michael Brown non descubriron un novo planeta, mas encontraron algo tal vez aínda máis perturbador. Evidencias matemáticas irrefutáveis de que existe un xigante invisível escondido nas rexións máis distantes do noso propio quintal cósmico. Un mundo con masa entre 5 e 10 veces a da Terra, orbitando o Sol a unha distancia tan absurda que leva de 10.000 a 20.000 anos terrestres para completar unha única volta. Este planeta non foi visto por telescopios. Ninguén fotografou súa superficie, mas 6 obxetos xelados alén da órbita de Netuno se comportan de maneira tan extraña, tan sincronizada, tan imposível de explicar por acaso, que a única solución racional é aceitar o inaceitável. Perdemos un planeta inteiro. E el está lá fora agora mesmo, puxando gravitacionalmente os confíns do sistema solar de maneiras que mal comezamos a comprender. Como é posível perder un planeta no propio sistema onde vivemos? Estamos realmente preparados para aceitar que o mapa do sistema solar que aprendemos na escola está fundamentalmente incompleto? Antes de mergullarmos no misterio do planeta 9, precisamos entender algo crucial sobre como os astrónomos descobren planetas que non conseguen ver directamente. A historia da astronomía está repleta de descobertas feitas non pelos ollos, mas pela matemática. Cando Netuno foi descoberto en 1846, ninguén o había visto antes. O que os astrónomos Urbain Le Verrier e John Couch Adams fixeran foi notar que Urano se movía de forma extraña, como se algo invisível o estivese puxando. Eles calcularan onde ese algo debería estar. Apontaran os telescopios. E lá estaba Netuno, exactamente onde a matemática prevía. A mesma técnica funcionou para Plutón en 1930. Embora as perturbacións orbitais que levaron á súa descoberta teñan sido posteriormente reavaliadas. O principio permanece. Cando obxetos celestes se comportan de maneira anómala, geralmente existe unha masa oculta responsável. Agora voltamos ao presente. Nas últimas 2 décadas, telescopios cada vez máis poderosos comezaron a catalogar obxetos nas rexións máis remotas do sistema solar, alén da órbita de Netuno. Estes corpos xelados, chamados de obxetos transnetunianos ou TNOs, orbitan o Sol en trayectorias extremamente alongadas. A maioría deles é pequena, fragmentos conxelados de rocha e xelo que nunca se aglomeraron en planetas durante a formación do sistema solar. Mas en 2003, unha equipe liderada por Michael Brown descubriu Sedna, un obxeto peculiar con unha órbita absolutamente bizarra. Sedna nunca se aproxima de Netuno. Súa órbita máis próxima do Sol aínda está a 76 unidades astronómicas de distancia, onde unha unidade astronómica é a distancia entre a Terra e o Sol, aproximadamente 150 millóns de kilómetros. O ponto máis distante da órbita de Sedna, 936 unidades astronómicas, leva 11.400 anos terrestres para completar unha volta ao redor do Sol. O que torna Sedna tan perturbadora non é apenas súa órbita extrema, mas o fato de que nada coñecido podería tela colocado lá. Netuno non consegue alcanzala gravitacionalmente, non há nenhuma estrela próxima puxándoa. Entón, como chegou a esa órbita? Durante anos, Sedna permaneceu unha anomalía solitaria, un quebracabezas sen resposta. Mas entón comezaron a aparecer outros obxetos con características similares. En 2012 foi descoberto o obxeto 2012 BP-113, con unha órbita aínda máis extrema. En 2014 SR-349. En 2015 TG-387. Cada un deles compartillaba unha característica extraña. Súas órbitas eran altamente elípticas e todas parecían estar agrupadas no mesmo sector do espazo, como se algo invisível as estivese pastoreando. E aquí entra a estatística que mudou tudo. Imagine que você xoga 6 dados sobre unha mesa. As chances de que todos os 6 mostren o mesmo número son de 1 en 46.656. Agora imagine que os dados son obxetos masivos flutuando no vácuo do espazo, cada un a billóns de kilómetros de distancia, sen ningún mecanismo coñecido para sincronizarse os movimentos. Konstantin Batygin e Michael Brown calcularon as probabilidades de que 6 obxetos transnetunianos tivesen seus perihelios, os pontos máis próximos do Sol, agrupados no mesmo sector do seu por puro acaso. O resultado foi devastador.
0,03%. Menos de 1%. En termos científicos, iso é considerado estatísticamente significativo, o tipo de número que faz você parar e prestar atención. Batygin e Brown non pararon nas estatísticas. Eles construíron simulacións computacionais, rodando millares de escenarios diferentes para ver o que podería causar ese agrupamento orbital. Testaron a influencia de Netuno. Insuficiente. Testaron a posibilidade de un disco de detritos helados. Non funcionaba. Testaron interaccións con estrelas pasantes. Nada se encaixaba. Mas cando introduciron nas simulacións un planeta macizo, entre 5 e 10 veces a masa da Terra, orbitando o Sol a unha distancia media de 600 unidades astronómicas, en unha órbita altamente elíptica e inclinada en relación ao plano dos outros planetas, algo notável aconteceu. Os obxetos transnetunianos nas simulacións comezaron a se comportar exactamente como os obxetos reais observados. Seus perihelios se agruparan. Súas órbitas se aliñaran. O padrao emergiu naturalmente da gravitación do planeta hipotético. Entón, onde está este planeta? Por que se Batygin e Brown están corretos, ninguén conseguiu velo aínda. A resposta ten a ver con as dimensóns absolutamente aterrorizantes do espazo en que estamos procurando. O planeta 9, se existir, está tan distante que a luz do Sol leva máis de 24 horas apenas para chegar a ele. Compare iso con a Terra, onde a luz solar demora 8 minutos e 20 segundos. Netuno recebe luz solar após 4 horas, mas o planeta 9 está tan alén que mesmo a luz, a coisa máis rápida do universo, precisa de un día inteiro para alcanzalo. E como a luminosidade de un obxeto diminúe con o cuadrado da distancia, o planeta 9 refletiría tan pouca luz solar que sería incrivelmente tenue mesmo nos maiores telescopios. Há outro problema. Non sabemos exactamente onde procurar. As simulacións de Batygin e Brown restrinxen a órbita do planeta a unha vasta rexión do seu. Mas vasta, no contexto astronómico, significa millares de graus cuadrados. Para ter unha noción da escala, a lúa xeia ocupa medio grau cuadrado no seu. Os astrónomos están procurando un ponto de luz extremamente fraco en unha área equivalente a decenas de millares de lúas xellas. Pior aínda, o planeta 9 pode estar actualmente na parte máis distante de súa órbita, onde é máis escuro e máis difícil de detectar. Ou pode estar cruzando unha rexión do ceo repleta de estrelas da Vía Láctea, onde se perde no brillo de fundo. Mas os astrónomos non desistiron. Desde 2016, múltiplas equipes ao redor do mundo teñen vascullado o seu noturno, usando telescopios cada vez máis sensíveis e algoritmos de computador cada vez máis sofisticados para identificar obxetos en movimento lento nas rexións externas do sistema solar. O telescopio Subaru, no Havaí, con seu campo de visión excepcionalmente amplo, ten sido fundamental nesta busca. O Observatorio Vera Rubin, que comezou operacións completas recentemente, promete barrer o seu inteiro repetidamente, capturando cualquier coisa que se mova. Se o planeta 9 estiver lá, é apenas unha questão de tempo até que alguén o encontre. Mas e se non o encontraren? E se, a pesar de todos os esforzos, o planeta permanecer invisível? Aquí chegamos a unha bifurcación fascinante na historia. Algúns astrónomos comezaron a propor alternativas á hipótese do planeta 9. E se non for un único planeta grande, mas sin un enxame de obxetos menores, cusas gravidades combinadas producen o mesmo efeito. E se houber un buraco negro primordial, do tamaño de unha toranxa mas con a masa de 5 terras, escondido nas profundezas do sistema solar. Os buracos negros primordiais son hipotéticos resquicios do Big Bang, formados non pelo colapso de estrelas, mas pelas flutuacións de densidade do universo primitivo. Ninguén jamais detectou un, mas a física permite súa existencia. Un buraco negro do tamaño de unha fruta, totalmente invisível, podería estar orbitando sola ahora mismo, curvando o espazo ao seu redor e influenciando as órbitas dos obxetos distantes. Você consegue imaginar iso? Un buraco negro no noso propio sistema solar? A idea parece saída da ficción científica, mas físicos como Jakob Scholz e James Unwin publicaron artigos serios propondo exactamente iso. Eles argumentan que sería incrivelmente difícil detectar un buraco negro primordial directamente, pois non emitiría luz. Mas poderíamos identificalo indirectamente a través dos rayos gamma producidos cando materia escura colide e se aniquila nas proximidades do horizonte de eventos. Se pudermos detectar un exceso de rayos gamma vindo de unha rexión específica do seu externo, iso podería ser a asinatura do buraco negro.
É un tiro no escuro, mas a ciencia ás veces avanza a través de tiros no escuro que acertan o alvo. Voltemos aos obxetos transnetunianos que iniciaron todo este misterio. Desde 2016, astrónomos descubriron máis obxetos con órbitas extrañas que parecen reforzar a hipótese do planeta 9. Mas tamén surxiron complicacións. Algúns obxetos recén descobertos non se encaixan perfeitamente nas previsóns. Súas órbitas están próximas, mas non exactamente onde deberían estar se existise un único planeta masizo. Iso levou a algúns cientistas a cuestionar se o agrupamento orbital é realmente estatísticamente significativo ou se pode ser un viés de observación. Tal vez estejamos encontrando máis obxetos en certas rexións do céu simplesmente porque ollamos máis para esas rexións. Tal vez o padrón sexa unha ilusión criada por dados incompletos. Anne-Marie Madigan, da Universidade do Colorado, propós un mecanismo alternativo chamado de plano inclinado colectivo gravitacional. A idea é que un disco de pequenos obxetos helados, se suficientemente masivo, podería interagir gravitacionalmente consigo mesmo de maneiras que producirían o agrupamento observado sen necesidade de un planeta xigante. É como cuando partículas en un anel planetario se autoorganizan en padróns debido á súa gravidade colectiva. O problema con esta hipótese é que requer unha masa total de detritos moito maior do que observamos actualmente no cinturón de Kuiper. Onde está toda esa masa oculta? Ninguén sabe. E así chegamos ao cerne do misterio. O sistema solar, que pensábamos coñecer tan ben, que ensinamos ás crianzas como un conxunto ordenado de 8 planetas orbitando pacíficamente o Sol, pode estar escondendo un nono mundo nas sombras, ou un buraco negro, ou un enxame de obxetos menores, ou algo que aínda nem imaginamos. A verdade asustadora é que, a pesar de todos os nosos telescopios, todas as nosas sondas espaciais, todos os nosos séculos de observacións astronómicas, aínda existen vastas rexións do noso propio quintal cósmico que permanecen completamente inexploradas. Estamos procurando un planeta que pode ter 10 veces a masa da Terra, mas non conseguimos encontralo porque está moito escuro, moito distante, moito perdido na inmensidade do espazo. Pense niso por un momento. Vivemos en unha era onde podemos fotografar galaxias a billóns de anos-luz de distancia, onde detectamos ondas gravitacionais de buracos negros colidindo no outro lado do universo, onde enviamos ondas para Plutón e alén. E aínda así, pode haber un planeta inteiro no noso propio sistema solar que nunca vimos. Iso non é apenas sorprendente, é profundamente humillante. Nos lembra de que, por máis avanzada que nosa tecnoloxía se torne, o cosmos aínda guarda segredos nas distancias máis próximas. O descoñecido non está apenas lá fora, entre as estrelas distantes. Está aquí, no escuro alén de Netuno, esperando pacientemente para ser descoberto. Mas e se o planeta 9 fora apenas a ponta do iceberg? E se existiren outros mundos aínda máis distantes, aínda máis masivos, orbitando nas rexións máis externas do sistema solar? Algúns astrónomos teorizan sobre a posibilidade de un planeta DES, un superxúpiter, varias veces máis masivo que Xúpiter, orbitando a millares de unidades astronómicas do Sol. As evidencias son moito máis tenues, mas a idea non é completamente absurda. Afinal, a maioría dos sistemas estelares que observamos no universo contén planetas gigantes en órbitas distantes. Por que noso sistema solar sería diferente? Tal vez non sexamos un sistema de 8 planetas, mas de 10, 15, quen sabe cuántos mundos escondidos na escuridão. Há tamén a posibilidade intrigante de que o planeta 9 non sexa nativo do noso sistema solar. Simulacións de dinámica estelar suxeren que nos primeiros millóns de anos após a formación do Sol, noso sistema estaba probablemente en un aglomerado estelar denso con centenas de outras estrelas jovens. Neste ambiente caótico, planetas poderían ser arrancados de súas estrelas mãe e capturados por outras estrelas. É posíbel que o planeta 9 sexa un exoplaneta, un mundo nacido ao redor de outra estrela que foi roubado gravitacionalmente pelo Sol a 4 bilhões e medio de anos. Se iso for verdade, entón o planeta 9 non é apenas un membro perdido da nosa familia planetaria, mas un alienígena, un visitante de outro sistema estelar que se tornou permanentemente preso a nosa órbita solar. Konstantin Batygin descreveu a busca pelo planeta 9 como procurar por algo máis escuro que a noite máis escura na rexión máis escura do céu. É unha declaración poética,
mas tamén brutalmente precisa. A magnitude aparente do planeta 9, se estiver na parte máis distante de súa órbita, pode ser de 25 ou máis. Para comparazón, o limite de visibilidade dos maiores telescopios terrestres en condicións ideais é de aproximadamente magnitude 28. Iso significa que o planeta 9 está no limiar absoluto do que podemos detectar con tecnoloxía actual. Estamos literalmente procurando algo quase invisível en unha área do ceo equivalente a 20.000 lúas xellas. As chances parecen imposíveis, e aínda asín, os astrónomos continúan procurando. Por qué? Por que dedicar millares de horas de tempo de telescopio, millóns de dólares en financiamento, carreiras inteiras a perseguir algo que pode non existir? A resposta está na natureza fundamental da ciencia. Non procuramos o planeta 9 apenas porque queremos completar o censo planetario do sistema solar. Procuramos porque súa descoberta, ou a confirmación de súa nova existencia, nos dirá algo profundo sobre como os sistemas planetarios se forman e evolúen. Se o planeta 9 existir, e for realmente un planeta macizo, en unha órbita altamente elíptica e inclinada, iso desafía os modelos actuais de formación planetaria. Os planetas non deberían se formar tan longe do Sol, onde o disco protoplanetario era tenue demais. Entón, como chegou lá? Foi exetado de unha órbita interna por interaccións gravitacionais con Júpiter e Saturno? Foi capturado de outra estrela? Formouse in situ a través de un proceso que non entendemos? Cada resposta abre novas questões, e é aí que reside a beleza da busca científica. Mesmo se nunca encontrarmos o planeta 9, o proceso de procuralo já transformounos a comprensión das rexións externas do sistema solar. Descobrimos decenas de novos obxetos transnetunianos, refinamos nosos modelos de migración planetaria, desenvolvemos novas técnicas observacionais e computacionais. A busca en sí é valiosa, independentemente do resultado. Mas imagine o momento en que, se iso acontecer, un astrónomo traballando até tarde da noite percebe un ponto fraco de luz se movendo lentamente a través de imaxes secuenciais do ceo. Imagine a verificación cuidadosa, a análise dos dados, a confirmación con outros telescopios. Imagine o anuncio. Encontramos o planeta 9. Sería un dos momentos máis importantes da astronomía moderna, comparável á descoberta de Netuno en 1846 ou Plutón en 1930. Sería a primeira vez en máis de un século que un planeta verdadeiro sería adicionado ao mapa do sistema solar. E acontecería non a través de unha visita accidental, mas a través de pura detectivaxe en matemática, seguindo as pistas gravitacionais deixadas por obxetos distantes. En cuanto iso, a busca continúa. Telescopios barren o ceo, algoritmos analizan petabytes de dados. Astrónomos alrededor do mundo comparan notas, refinan previsões, estreitan a rexión de busca. O planeta 9, se existir, está lá fora agora mesmo, silencioso e invisível, orbitando nas profundezas conseladas do sistema solar. Tal vez estéxase movendo en dirección ao perihelio, o ponto máis próximo do Sol en súa órbita de 10.000 anos, tornándose gradualmente máis brillante e máis fácil de detectar. Ou tal vez estéxase afastando, mergullando de volta nas trevas de onde vello. De cualquier forma está lá, puxando gravitacionalmente os obxetos ao seu redor, deixando pistas sutís de súa presenza para quen souberon de procurar. E aquí está a pregunta que debería tirarse o sono. Se existe un planeta inteiro no noso sistema solar que aínda non descobrimos, o que máis estamos perdendo? Quantos outros segredos están escondidos nas sombras, esperando pacientemente por alguén brillante o suficiente, persistente o suficiente, sortudo o suficiente para encontralos? O sistema solar que coñecemos, con seus 8 planetas ordenados, súas lúas catalogadas, seus asteroides mapeados, pode ser apenas unha frazón do que realmente existe. Alén de Netuno, alén do cinturón de Kuiper, alén da nube de Oort, pode haber todo un reino de mundos descoñecidos, unha familia secreta de planetas que nunca coñecemos. Você está pronto para aceitar que tudo o que aprendeu sobre o sistema solar pode estar incompleto? Que o mapa que memorizamos na escola pode ter espazos en branco enormes, territorios inexplorados marcados apenas con a frase «Aquí existen dragóns». O planeta 9 é un deses dragóns, unha criatura lendaria cusa existencia é suserida por rastros e sombras, mas que nunca foi vista directamente.
e como todos os grandes misterios, nos forza a confrontar os limites do noso coñecemento e a vastidão do que aínda non compreendemos. Agora que comprendemos o misterio básico do planeta 9, precisamos facer unha pergunta aínda máis perturbadora. Como é posíbel que un obxeto con 10 veces a masa da Terra simplesmente desapareza no noso propio quintal cósmico? Para entender iso, precisamos realmente comprender as distancias envolvidas. E cando digo comprender, non me refiro a apenas ler números, mas sentir visceralmente o abismo de vacío que separa os mundos externos do noso sistema solar. Prepárese, porque o que vou mostrar vai desafiar completamente súa noción de proximidade e distancia. Vamos comezar con algo familiar. A distancia da Terra á Lúa é de aproximadamente 384.000 kilómetros. Parece moito, certo? Mas na realidade cósmica é prácticamente nada. A luz percorre esa distancia en 1 segundo e 3 décimos. Se você pudese dirixir un carro a 100 km por hora sen parar, levaría 160 días para chegar á Lúa. Agora vamos dar o próximo paso. A distancia da Terra ao Sol é de aproximadamente 150 millóns de kilómetros, ou unha unidade astronómica. A luz leva 8 minutos e 20 segundos. Dirixindo o mesmo carro hipotético, você levaría 170 anos. Ya comezamos a perder a escala humana. Mas vamos continuar. Netuno, o planeta máis distante coñecido do Sistema Solar, orbita a 30 unidades astronómicas do Sol. Iso significa 4 billóns e 500 millóns de kilómetros. A luz solar leva 4 horas para chegarla. Noso carro hipotético, 5.100 anos. Máis tempo do que toda a civilización humana rexistrada. E aínda asín, Netuno é próximo comparado ao planeta 9. Se as previsões estiveren corretas, o planeta 9 orbita a unha distancia media de 600 unidades astronómicas, aproximadamente 20 veces máis lonxe que Netuno. 90 billóns de kilómetros. A luz demora 3 días e medio. O carro levaría máis de 100.000 anos. 100.000 anos dirixindo sen parar, sen dormir, sen desviar, apenas para alcanzar un planeta que pode nen existir. Coloque iso en perspectiva. Toda a historia da humanidade moderna, desde as primeiras pinturas rupestres até os smartphones, abranse aproximadamente 40.000 anos. Você precisaría de máis de 2 civilizacións humanas completas, do comezo ao fin, apenas para dirixir até o planeta 9. E iso asumindo que você sabe exactamente para onde está indo. Na realidade, os astrónomos non saben. Eles teñen unha rexión do ceo que abranse millares de graus cuadrados onde o planeta podería estar. É como procurar unha agulla en un palleiro, exceto que o palleiro teño o tamaño de un continente e está completamente escuro, e você non ten certeza se a agulla realmente existe. Mas aquí está algo que debería deixalo absolutamente fascinado. A pesar desas distancias imposíveis, a pesar da escuridão quase total, a pesar de nunca ter visto o planeta 9 directamente, os astrónomos poden calcular súa masa, súa órbita e até súa composición probável con precisión sorprendente. Como? A través da mesma matemática que Newton desenvolveu no século XVII. A lei da gravitación universal de Newton afirma que todo obxeto con masa atrai todo outro obxeto con unha forza proporcional ás súas masas e inversamente proporcional ao cuadrado da distancia entre eles. Parece simples, mas as implicacións son profundas. Significa que nada no universo está verdadeiramente isolado. Tudo puxa tudo máis, non importa cuán distante. Os obxetos transnetunianos que Batygin e Brown estudaron están sendo puxados pelo planeta 9 a través de billóns de kilómetros de vacuo. A gravidade do planeta invisível está moldando súas órbitas, agrupando seus perihelios, inclinando seus planos orbitais e facendo iso tan sutilmente que levou décadas de observaciones cuidadosas para perceber o padrán. É como detectar unha persoa invisível en unha sala observando como as cortinas se moven cando ela pasa. Você non ve a persoa, mas vese o efeito no ambiente. A matemática transforma o invisível en previsível. Konstantin Batygin descreveu o proceso asín. Non estamos procurando unha luz no escuro. Estamos procurando unha sombra de unha luz que aínda non vimos. É unha distinción crucial. A busca pelo planeta 9 non é como procurar unha estrela distante que emite súa propia luz. É procurar un obxeto que apenas reflete a luz fraca de un sol distante e reflete tan pouco que é quase indistinguível do ruído de fundo do seu noturno. Cada píxel en unha imaxe astronómica contén variacións aleatorias de brillo causadas por flutuacións cuánticas no detector,
raios cósmicos atinxindo o sensor, dispersión atmosférica, estrelas de fundo, galaxias distantes. O planeta 9 sería apenas un pouco máis brillante que ese ruído. Un sinal fraco emerxindo do caos. E aquí entra a tecnoloxía moderna. Os telescopios de hoxe non son como os instrumentos que Galileo usou para descobrir as lúas de Xúpiter en 1610. Non son nen como os telescopios que descubriron Plutón en 1930. Os telescopios modernos son máquinas extraordinariamente sofisticadas, equipadas con detectores CCD que poden rexistrar fótons individuais, sistemas de óptica adaptativa que compensan a distorsión atmosférica en tempo real, computadores que procesan terabytes de dados por noite. O telescopio Subaru, instalado no topo do Mauna Kea no Havaí, a 4.139 metros de altitude, posúe unha cámara chamada Hyper Suprime Cam con 870 megapíxeles. Cada imaxen captura unha área do ceo equivalente a 9 lúas xellas. En unha única noite de observación, pode fotografar centenas de graus cuadrados do ceo. Mas até mesmo esa tecnoloxía impresionante ten limitações. O ceo noturno non é estático. Asteroides se moven, satélites artificiais cruzan o campo de visão. Estrelas variáveis mudan de brillo. Supernovas exploden en galaxias distantes. Cada un deses eventos pode parecer, en unha única imaxen, como un obxeto en movimento lento que podería ser o planeta 9. Os algoritmos de computador precisan distinguir entre movimento real e artefatos, entre obxetos do sistema solar e fenómenos de fundo. É un traballo de detective astronómico que requer paciencia, precisión e unha cuantidade absurda de procesamento computacional. Michael Brown, que irónicamente tamén foi responsável pela descoberta de Eris, o obxeto que levou ao rebaixamento de Plutón de planeta para planeta anán en 2006, teño un senso de humor sobre a situación. Ele criou unha conta no Twitter con o nome Pluto Killer e frecuentemente tuitou sobre a busca pelo planeta 9. Matei Plutón, ele brinca. Entón teño a obrigación moral de encontrar un planeta de substituición. Há unha simetría poética niso. O homem que removeu un planeta do sistema solar agora lidera a busca para adicionar outro. Mas Brown tamén é brutalmente honesto sobre os desafios. Pode levar uma década, ele disse em entrevistas. Pode levar mais tempo. Ou pode ser que alguém o encontre amanhã. A astronomia é assim. E realmente, a história da astronomia está repleta de descobertas acidentais. William Herschel não estava procurando Urano quando o descobriu em 1781. Ele estava conduzindo um levantamento sistemático do céu, catalogando estrelas duplas. Urano apareceu em seu telescópio como um disco pequeno em vez de um ponto, o que imediatamente pareceu estranho. Investigações posteriores revelaram que era um novo planeta, o primeiro descoberto com telescópio. Clyde Tombaugh estaba deliberadamente procurando un nono planeta cuando descubriu Plutón en 1930, mas encontrou a través de unha busca fotográfica meticulosa, comparando placas fotográficas tiradas en noites diferentes para detectar obxetos en movimento. Levou meses de traballo tedioso, examinando millares de estrelas en cada placa, procurando o único ponto que se movía. A busca pelo planeta 9 é similar en espírito, mas vastamente máis complexa en escala. Tombaugh estaba procurando en unha fracción relativamente pequena do ceo. Os cazadores modernos do planeta 9 precisan cobrir unha área centenas de veces maior, procurando por algo centenas de veces máis fraco. É a busca máis difícil xa emprendida por un obxeto do sistema solar. E cada noite sen descoberta é simultaneamente frustrante e informativa, porque estreita a rexión onde o planeta podería estar. Mas vamos facer unha pausa e considerar algo filosóficamente perturbador. Estamos tan focados en encontrar o planeta 9 que raramente paramos para preguntar: ¿cuántos outros planetas perdemos? A historia do sistema solar é unha historia de revisión constante. Durante séculos, pensamos que existían 6 planetas: Mercurio, Venus, Terra, Marte, Xúpiter e Saturno. Entón Urano foi descoberto, e de repente era un 7. Netuno tornou os 8. Plutón tornou os 9 por 76 anos, até que mudamos a definición de planeta e voltamos a 8. Agora estamos posiblemente indo para 9 novamente, mas desta vez con un xigante verdadeiro, non un mundo anón congelado. E aquí está o que realmente debería mantelo acordado a noite. Cada vez que expandimos nosa capacidade de observación, encontramos máis coisas.
Cuando telescopios melloraron no século XIX, descobrimos o cinturón de asteroides entre Marte e Xúpiter, contendo centenas de millares de obxetos rochosos. Cuando a fotografía astronómica foi desenvolvida, encontramos o cinturón de Kuiper alén de Netuno, contendo decenas de millares de obxetos helados. Cuando construímos telescopios infravermellos espaciais, detectamos nubens de poeira e xelo que se estenden moito alén do que pensábamos ser o limite do sistema solar. O padrón é claro. Cuanto mellor ollamos, máis encontramos. Entón, o que máis está lá que simplesmente non temos a tecnoloxía para detectar aínda? Algúns astrónomos teorizan sobre unha nuben de Oort interna, unha rexión entre o cinturón de Kuiper e a nuben de Oort tradicional que podería conter trillóns de obxetos helados. Outros especulan sobre planetas rochosos do tamaño de Marte, orbitando a millares de unidades astronómicas completamente invisíveis aos nosos telescopios actuais. Há até propostas exóticas suxerindo que podería haber unha antiterra, un planeta similar ao noso, orbitando o Sol exactamente no lado oposto, sempre oculto atrás do Sol do noso ponto de vista. Iso é quase certamente falso, porque nosas sondas espaciais terían detectado súa influencia gravitacional. Mas o fato de que a idea foi seriamente considerada mostra o cuán incompleto noso coñecimento realmente é. Você xa pensou sobre o que significa viver en un sistema planetario que non entendemos completamente? Pasamos toda a nosa infancia aprendendo sobre os 8 planetas, memorizando súas ordens, seus tamaños, súas características. Mercurio, o mundo abrasado. Venus, o inferno coberto de nubens. Terra, no solar. Marte, o deserto vermello. Júpiter, o xigante gasoso. Saturno con seus anéis magníficos. Urano inclinado de lado. Netuno azul e distante. É unha lista confortável, ordenada, completa. Excepto que pode non estar completa de forma alguma. Pode haber mundos inteiros lá fora que nunca incluímos na contaxen, non porque sexan insignificantes, mas porque simplesmente non sabíamos que existían. E iso nos leva a unha pergunta aínda máis fundamental. O que define os limites do sistema solar? Durante décadas, pensamos que Plutón marcaba a borda externa. Entón descobrimos o cinturón de Kuiper e percebemos que Plutón era apenas un entre moitos obxetos nesa rexión. Entón descobrimos obxetos como Sedna, con órbitas que se estenden moito alén do cinturón de Kuiper. Agora falamos sobre a nuben de Oort, unha nuben esférica hipotética de obxetos helados que podería se estender até 100.000 unidades astronómicas do Sol, quase un cuarto do camiño até a estrela máis próxima. Se a nuben de Oort realmente existe nesa escala, entón o sistema solar é 500 veces maior en raio do que pensábamos cando considerábamos Plutón como a fronteira. Coloque iso en perspectiva humana. Se o Sol fose do tamaño de unha bola de basquete no centro de un campo de futebol, a Terra sería un grão de areia a 23 metros de distancia. Netuno sería outro grán de areia a aproximadamente 700 metros. Mas a nuben de Oort se estendería por máis de 115 kilómetros en todas as direzóns. O quintal cósmico que pensamos coñecer é realmente un territorio vasto, na maior parte inexplorado, onde objetos do tamaño de montañas ou até planetas inteiros poden estar orbitando nas sombras, completamente invisíveis, completamente descoñecidos. A busca pelo planeta 9, entón, non é apenas sobre encontrar un mundo específico, é sobre mapear os confíns do noso propio sistema, sobre completar o censo de tudo que orbita o Sol. É sobre transformar as rexións marcadas, territorio inexplorado, en xeografía coñecida. Mas diferente dos exploradores terrestres que podían simplesmente camiñar até unha región descoñecida e vela con seus propios ollos, os exploradores astronómicos precisan esperar pela luz. Aquela mensalleira universal que viaja a 300.000 km por segundo, mas aínda leva días para cruzar as distancias do sistema solar externo. E aquí está unha ironía cruel. En cuanto procuramos planetas no noso propio sistema, ya descubrimos máis de 5.000 planetas orbitando outras estrelas. Eses exoplanetas, como son chamados, foron detectados a través de métodos indirectos, observando como a luz estelar diminúe cando un planeta pasa enfrente a súa estrela ou medindo o bambolear gravitacional que un planeta causa en súa estrela mãe. Podemos detectar planetas do tamaño da Terra a centenas ou até millares de anos-luz de distancia. Mas non podemos ver un planeta 10 veces máis masivo que a Terra no noso propio quintal porque está moito escuro e moito distante.
É como ser capaz de ouvir unha conversa susurrada do outro lado de unha cidade barullenta, mas non conseguir ouvir alguén gritando no seu propio porán. As ferramentas que usamos para detectar exoplanetas simplesmente non funcionan para obxetos no sistema solar externo. Entón, como vamos finalmente encontrar o planeta 9 se ele existir? A resposta máis probável é a través de levantamentos do ceo cada vez máis profundos e abranxentes. O Observatorio Vera Rubin, que comezou operacións científicas completas recentemente, foi proxectado especificamente para mapear todo o ceo do hemisferio sul repetidamente, capturando cualquier coisa que mude ou se mova. Súa cámara de 3200 megapíxeles é a maior xa construída para a astronomía. En unha única exposición de 30 segundos, pode detectar obxetos millóns de veces máis fracos que o limite da visão humana. Durante súa operación planellada de 10 anos, fotografará cada parte do ceo accesível centenas de veces, criando un filme en cámara lenta do cosmos. Se o planeta 9 estiver no ceo do sul e for brillante o suficiente, o Vera Rubin irá encontralo. Non é unha questão de se, mas de cuándo. Mas e se o planeta 9 estiver no ceo do norte? E se estiver en unha parte da súa órbita onde é particularmente fraco? E se estiver temporariamente oculto atrás de unha nube densa de estrelas da Vía Láctea? Esas son posibilidades reais que poden atrasar a descoberta por anos ou até décadas. A astronomía requer paciencia. Netuno foi previsto matematicamente en 1843, mas non foi encontrado até 1846. 3 anos de busca intensa. O planeta 9 foi previsto en 2016. Ya estamos a máis de 8 anos procurando. Quanto tempo máis vamos esperar? Michael Brown ofreceu unha estimativa. Se estivermos certos sobre a órbita e o planeta estiver onde pensamos que está, e tivermos sorte, podemos encontralo en 5 anos. Se tivermos azar, pode levar 25 anos ou máis. 25 anos. Unha xeración inteira de astrónomos podería dedicar súas carreiras a esta busca. Algúns comezarán como estudantes de doutorado e se aposentarán como profesores séniores sen nunca ver o planeta 9 a través de un telescopio. Outros terán a sorte de estar no turno certo, na noite certa, ollando para a rexión certa do ceo, cando o píxel decisivo finalmente revelar un ponto fraco de luz se movendo contra o fundo estelar. E cando ese momento chegar, se chegar, será silencioso. Non haberá fanfarra cósmica, neñuma explosión de luz, neñún sinal obvio de que algo fundamental mudou. Apenas un astrónomo, tal vez traballando sociño ás 3 da mañá, notando unha anomalía nos dados. Seguindo o protocolo, verificando en observaciones de noites anteriores, vendo o padrán de movimento, percebendo lentamente, con unha mistura de excitación e incredulidade, que pode ter encontrado o que todos estiveron procurando. Depois virón as verificacións, as confirmaciones independentes, os cálculos orbitais e finalmente o anuncio. Señoras e señores, encontramos o planeta 9. Mas até ese momento chegar, vivemos en un estado de incerteza, un limbo astronómico onde o sistema solar pode ter 8 planetas ou 9, onde nosas teorías sobre formación planetaria poden estar correctas ou fundamentalmente fallas, onde os mapas que deseñamos da nosa viciñanza cósmica poden estar completos ou terriblemente incompletos. É desconfortável non saber. Nosa especie anseia por certeza, por respostas definitivas, por mapas que mostren cada territorio explorado. Mas o universo non nos debe certeza. Ele existe independentemente do noso coñecimento, indiferente ao noso desexo de comprensión. Entón, o que você pensa? Estamos realmente prestes a adicionar un nono planeta ao sistema solar, ou a hipótese do planeta 9 acabará sendo apenas máis un beco sen saída na historia da astronomía. Ese realmente existir un mundo xigante nas profundezas conxeladas alén de Netuno, o que iso dis sobre nosa presunción de coñecimento, sobre nosa crenza de que xa mapeamos tudo que importa no noso propio quintal cósmico. Estamos preparados para aceitar que após séculos de observacións astronómicas aínda podemos estar perdendo algo tan grande e tan próximo cuanto un planeta inteiro? Mas agora preciso ser completamente honesto con vosé sobre algo que a maioría dos documentarios científicos prefere esconder. Há aspectos desta historia que non se encaixan perfeitamente. Dados que contradicen a hipótese, experimentos que fallaron,
cientistas respeitados que acham que estamos perseguindo fantasmas. Porque a verdade é que a ciencia real non é unha narrativa limpa e ordenada onde cada evidencia aponta na mesma direzón. É bagunzada, contraditoria e repleta de incertezas. E se queremos realmente entender o misterio do planeta 9, precisamos ollar para as rachaduras na fundazón, non apenas para a fachada brillante. Comecemos con o problema máis fundamental, viés observacional. Este termo técnico esconde unha ameaza insidiosa a toda a hipótese do planeta 9. A idea é simples, mas devastadora. Tal vez non estejamos vendo un padrón real nas órbitas dos obxetos transnetunianos. Tal vez estejamos vendo un padrón que nós mesmos criamos a través da forma como observamos o ceo. Pense asín, os telescopios non observan o ceo uniformemente. Certas rexións son observadas con máis frecuencia porque son máis accesíveis, ten menos estrelas de fundo, ou simplesmente porque os astrónomos decidiron focar ali por algunha razón histórica. Se encontramos máis obxetos en unha rexión específica do ceo, Iso significa que realmente existen máis obxetos lá? Ou significa apenas que ollemos máis para esa rexión? En 2019, un grupo de astrónomos liderados por Kevin Napier da Universidade de Michigan publicou un estudo que evaluou a comunidade astronómica. Eles analisaram cuidadosamente todos os levantamentos do céu que haviam descoberto objetos transnetunianos distantes e mapearam exatamente quais regiões do céu cada levantamento havia coberto. O que descobriram foi perturbador. O agrupamento de perihélios que Batygin e Brown haviam usado como evidência principal para o planeta 9 desaparecia quase completamente quando se levava em conta de onde os objetos haviam sido descobertos. Em outras palavras, talvez vejamos mais objetos com perihélios agrupados simplesmente porque olhamos mais para essas áreas do céu. Não porque haja realmente mais objetos lá. Batygin e Brown responderam, é claro. Eles argumentaram que o estudo de Napier não levava em conta todos os fatores relevantes, que havia fallas metodológicas na análise, que alguns dos objetos máis importantes não estavam incluídos. E assim começou uma batalha científica fascinante, travada non con telescopios, mas con estatísticas, travada non sob o seu noturno, mas en artigos académicos e conferencias científicas. Cada lado apresentando dados, cada lado reinterpretando os números do outro, cada lado absolutamente convencido de que está correto. Este é o proceso científico real, longe das manxetes sensacionalistas. É lento, é meticuloso e frecuentemente non produz respostas claras. E aquí está algo que raramente é discutido públicamente. Mesmo entre os propios descobridores de objetos transnetunianos, há desacordo profundo. Scott Shepard, do Instituto Carnegie para a Ciencia, foi un dos primeiros a descobrir objetos con órbitas extremas que suxeriron a existencia de algo masivo no sistema solar externo. Mas mesmo ele ten dúbidas. Precisamos de máis obxetos, ele dice en entrevistas. 5 ou 6 obxetos non son suficientes para ter certeza. Precisamos de 20, tal vez 30, antes de podermos dizer con confianza que o padrón é real. E ele está certo. Na ciencia, amostras pequenas poden facilmente producir padrões falsos. É como xogar unha moeda 5 veces e obter cara todas as veces. Iso significa que a moeda está viciada? Ou você simplesmente teve sorte? Mas vamos máis fundo nas rachaduras. Há obxetos que simplesmente non se comportan como deberían. Se o planeta 9 existise exactamente como Batygin e Brown propõen, por exemplo, o obxeto designado 2015 BP519 ten unha órbita altamente inclinada, mas seu perihelio non está agrupado con os outros. É un outlier, unha anomalía. Batygin argumenta que un único planeta non pode explicar todos os obxetos, que a dinámica é complexa e que outliers son esperados. Mas críticos apontan que cuanto máis exceções você precisa facer, máis fraca a súa teoría se torna. Se cada nova descoberta requer asustar os parámetros do planeta hipotético, en que ponto admitimos que tal vez a hipótese non estexa funcionando? E depois há o problema do tempo. As simulações computacionais que Batygin e Brown executaron asumen que o sistema solar está en un estado de equilibrio dinámico, que os obxetos transnetunianos tiveron billións de anos para se establecer en súas órbitas actuais sob a influencia do planeta 9. Mas e se o sistema solar non estiver en equilibrio? E se algo perturbou as órbitas deses obxetos relativamente recentemente, digamos, nos últimos 100 millóns de anos?
100 millóns de anos parece moito, mas na escala de tempo de 4 bilhões e 600 millóns de anos do Sistema Solar é apenas 2% da historia total. Se houver unha perturbación recente, entón o agrupamento orbital pode ser temporario, un estado transitorio que non nos dis nada sobre a presenza de un planeta masizo. Agora déixeme apresentalo a unha idea aínda máis radical proposta por Anne-Marie Madigan e Alexander Zderik da Universidade do Colorado. Eles suxeriron que non precisamos de un planeta 9 de forma alguma. En vez diso, propuseron un mecanismo chamado de efeito de plano inclinado colectivo. A idea é que un disco de obxetos menores, cada un con talvez 1/10 da masa da Terra, podería interagir gravitacionalmente entre sí de maneiras que producirían o agrupamento observado. É como cando patinadores no gelo se empujan mutuamente, criando padrões de movimento coordenados sen neñún patinador individual controlando todo o grupo. Matemáticamente, funciona. Mas há un problema enorme. Precisamos de moito máis masa no sistema solar externo do que observamos. Onde están todos eses obxetos ocultos? Ninguén sabe. E se você pensa que cientistas mainstream están unidos na busca pelo planeta 9, pense novamente. En 2020, unha pesquisa informal de astrónomos planetarios revelou que apenas cerca de 40% acreditaban que o planeta 9 probablemente existe. 20% achaban que probablemente non existe. Os 40% restantes estaban indecisos, esperando máis dados. Estes non son cientistas marxinais ou teóricos da conspiración. Son especialistas con décadas de experiencia, persoas que dedicaron súas vidas a estudar o sistema solar. E quasi metade deles non está convencida. O que iso lle vi sobre a forza das evidencias? Há tamén o silencio ensurdecedor dos telescopios infravermellos espaciais. O telescopio espacial WISE, que observou todo o ceo no infravermello de 2009 a 2011, debería ter detectado o planeta 9 se ele fose suficientemente grande e quente. Non encontrou nada. Os defensores do planeta 9 argumentan que o planeta pode ser moito frío ou moito distante para ser detectado pelo WISE, que seu sinal infravermello sería moito fraco. Mas críticos apontan que iso coloca limitacións cada vez máis restritivas nas propiedades do planeta. Non pode ser moito grande, non pode estar moito próximo, non pode ser moito quente. A cada restrición adicional, o espazo de parámetros onde o planeta podería existir encolle. En algún momento, você precisa preguntar: estamos axustando a hipótese para encaixar os dados? Ou os dados realmente suportan a hipótese? E aquí está algo que debería facer você pausar. Neñuma tentativa independente de replicar as simulacións orixinais de Batygin e Brown produciu exactamente os mesmos resultados. Diferentes grupos usando diferentes códigos computacionais e lixeiramente diferentes condicións iniciais obtiveron resultados que varían desde forte suporte para o planeta 9 até neñuma evidencia conclusiva. Por qué? Porque simulacións de dinámica gravitacional de moitos corpos son incrivelmente sensíveis ás condicións iniciais. Mude a posición de un obxeto por unha fracción minúscula, e após millóns de anos de evolución simulada, as órbitas resultantes poden ser completamente diferentes. Iso non significa que Batygin e Brown fixeron algo errado. Significa que a dinámica do sistema solar externo é caótica no sentido matemático técnico, e previsións de longo prazo son fundamentalmente incertas. Konstantin Batygin, para seu crédito, é sorprendentemente aberto sobre as incertezas. Non teño 100% de certeza de que o planeta 9 existe, ele dise en unha palestra en 2019. Tal vez sexa 70%, tal vez 80%, mas esas son probabilidades moito boas en astronomía. E ele está certo. A ciencia non lida en certezas absolutas, mas en probabilidades. A questão non é se temos proba definitiva do planeta 9, mas se as evidencias tornan súa existencia máis probável do que non. E sobre iso, cientistas razoáveis discordan. Mas tal vez a crítica máis devastadora veña de unha dirección inesperada. A teoría da formación planetaria. Se o planeta 9 realmente existe con a masa e órbita propostas, como chegou lá? Os modelos padrón de formación planetaria suxeren que planetas se forman a partir do disco protoplanetario de gas e poeira que circunda estrelas xovens. Mas a 700 unidades astronómicas do Sol, o disco tería sido tan tenue que a formación planetaria sería extremamente lenta, levando moito máis tempo do que a vida útil do disco.
Entón, o planeta 9 non podería terse formado onde está agora. Debe terse formado máis perto do Sol e sido exetado para a súa órbita actual. Mas exetar un planeta de 5 a 10 masas terrestres para tan longe requere un encontro gravitacional extremamente específico con Júpiter ou Saturno. Un encontro que as simulações mostran ser improbável, mas non imposível. Há unha alternativa. Tal vez o planeta 9 sexa un exoplaneta capturado. Nos primeiros millóns de anos após a formación do Sol, noso sistema estaba probablemente en un aglomerado estelar denso. Planetas poderían ser trocados entre estrelas como xogadores en un mercado de transferencias cósmico. Se o Sol capturou un planeta de outra estrela, iso explicaría por que o planeta 9 ten unha órbita tan extraña, tan inclinada en relación ao plano dos outros planetas. Mas iso levanta súas propias questões. Cuán común é a captura planetaria? Cual é a probabilidade de capturarmos exactamente o tipo certo de planeta na órbita certa? E se iso aconteceu unha vez, por que non múltiplas veces? Deberíamos ver outros planetas capturados tamén? Agora, déixeme compartillar algo que raramente aparece en artigos científicos. O elemento humano. A busca pelo planeta 9 consumiu anos das vidas de decenas de astrónomos. Algúmas desas persoas dedicaron toda a súa carreira posdoutorado a esta questão. Imagine traballar 10, 15 anos en un problema apenas para descobrir que a resposta é non existe. Iso criaría un viés inconsciente? Claro que sí, somos humanos. Queremos que noso traballo signifique algo. Queremos que as centenas de noites frías en telescopios, os millares de horas analizando dados, produzan unha descoberta real. Ese viés non invalida a ciencia, mas precisamos estar conscientes dele. Precisamos ser extra cuidadosos, extras éticos, cuando tanto está en xogo emocionalmente. E há presións institucionais tamén. Universidades queren manxetes, axencias de financiamento queren resultados. Revistas científicas queren estudos empolgantes. Tal vez haya un planeta, tal vez non vende. Descobrimos evidencias de un nono planeta, vende. Iso significa que os cientistas están fabricando dados? Absolutamente non. Mas significa que há presións sutís empurrando na dirección de resultados máis definitivos, máis empolgantes, mesmo cando os dados son ambiguos. Novamente, consciencia deses vieses é o primeiro paso para mitigalos. Entón, onde iso nos deixa? Temos un puñado de obxetos con órbitas extrañas. Temos simulacións computacionais que suxeren que un planeta masiso podería explicar esas órbitas. Mas tamén temos viés observacional, outliers que non se encaixan e mecanismos alternativos que poderían producir padróns similares. Temos algúns cientistas convencidos, outros céticos e moitos indecisos. Temos buscas telescópicas que até agora non encontraron nada, mas que tamén non cobriron todo o espazo de busca. É frustrante, non é? Você quere unha resposta clara. O planeta 9 existe ou non? E a ciencia te dis, aínda non sabemos, precisamos de máis dados. Mas aquí está a coisa bonita sobre a incerteza científica. Ela é honesta. Cuando cientistas dicen non sabemos, están sendo honestos sobre os limites do coñecimento. Compare iso con pseudociencia, que sempre ten respostas definitivas, sempre ten certeza, nunca admite dúbida. A disposición de dicer eu non sei, preciso de máis evidencias, non é fraqueza. É a forza fundamental da ciencia. É o que nos impede de cair en dogmas e nos manteña enraizados na realidade. E a realidade é esta. Mesmo se o planeta 9 non existir, mesmo se toda esa busca acabar sendo un beco sen saída, aínda teremos aprendido algo profundamente valioso. Teremos aprendido sobre os limites da detección astronómica, sobre a dinámica complexa do sistema solar externo, sobre como obxetos transnetunianos interaxen gravitacionalmente. Teremos catalogado decenas de novos mundos helados nas rexións máis distantes do noso sistema. Teremos desenvolvido novas técnicas observacionais e computacionais. O proceso de busca, independentemente do resultado, expande noso coñecimento. E non é ese o ponto da ciencia. Mas admito, sería infinitamente máis emocionante se encontrásemos realmente o planeta 9. Si un día, unha imaxe telescópica revelase un ponto fraco de luz exactamente onde as previsóns dixeron que debería estar. Se cálculos orbitais confirmasen que é realmente un planeta masiso, non un asteroide distante ou unha estrela de fundo. Se pudésemos finalmente dizer, sí, existe un nono planeta.
Sabemos onde está, sabemos súa masa, sabemos súa órbita. Iso sería triunfo científico, vindicación de décadas de traballo teórico e observacional. Sería a descoberta astronómica do século. Mas tamén sería apenas o comezo. Porque entón, as questões realmente interesantes comezarían. Como é o planeta 9? É un xigante gasoso como Júpiter ou un xigante de xelo como Netuno? Ten lúas? Ten anéis? Cual é súa composición atmosférica? Como se formou? Como chegou á súa órbita actual? E a grande questão, podemos enviar unha sonda espacial a tela? Con a tecnoloxía actual, unha misión ao planeta 9 levaría décadas, talvez máis de un século. Mas imagine as imaxens, os dados, as descobertas. Imagine ver pela primeira vez a superficie de un mundo que ninguén sabía que existía até recentemente. Você percebe a ironía? Pasamos séculos mapeando a Terra, cada continente, cada océano, cada montaña. Entón ollamos para cima e comezamos a mapear o céu. Catalogamos estrelas, galaxias, nebulosas en números que desafían a comprensión. E aínda así, noso propio quintal, o sistema solar onde vivemos, permanece parcialmente descoñecido. Aínda há espazos en branco no mapa. Aínda há, aquí existen dragóns. E talvez, apenas talvez, un deses dragóns é real. Un planeta do tamaño de varios planetas Terra, orbitando silenciosamente nas sombras, esperando ser descoberto. Ou talvez non. Talvez sexa apenas nosa imaginación vendo padróns onde há apenas caos. De cualquier forma, a busca continúa. E esa busca, con todas as súas incertezas e controversias, é ciencia en súa forma máis pura. Entón, o que você pensa agora? Depois de ouvir sobre todas as dúbidas, todos os problemas, todas as questões non respondidas, você aínda acredita no planeta 9? Ou o ceticismo comezou a avalar súa confianza? E máis importante, você percebe que esa incerteza non é un bug, mas unha característica? Que é precisamente porque a ciencia admite dúbida que podemos confiar en súas conclusóns cando finalmente chegan. Entón agora, depois de explorar tanto as evidencias quanto as dúbidas, chegamos á pergunta que realmente importa. Non é apenas o planeta 9 existe, mas sin o que significa viver en un universo onde podemos perder un planeta inteiro no noso propio quintal. Esta questão vai moito alén da astronomía. Ela toca algo fundamental sobre a natureza do coñecimento humano, sobre os limites da percepción, sobre a presunción que carregamos de que xa entendemos o mundo ao noso redor. E a resposta que encontraremos pode ser profundamente desconfortável. Pense por un momento na historia da exploración humana. Durante milenios, acreditamos que coñecíamos toda a Terra. Os mapas medievais mostraban Europa, Asia e África, e iso era tudo. Além do horizonte coñecido, os cartógrafos deseñaban monstros mariños e escrevían «Aquí existen dragóns». Entón vieran os exploradores, e de repente había continentes inteiros que ninguén na Europa sabía que existían. Américas, Australia, Antártida, Billións de kilómetros cuadrados de territorio que estaban lá o tempo todo, invisíveis apenas porque ninguén había navegado lonxe o suficiente para velos. A humildade que esa descoberta debería ter ensinado é esta. A ausencia de evidencia non é evidencia de ausencia. Só porque você non viu algo, non significa que non existe. Agora estamos facendo exactamente a mesma coisa con o sistema solar, mas a escala é incomprehensiblemente maior. Non estamos falando sobre océanos que levan meses para atravesar. Estamos falando sobre distancias que a luz, o mensaxeiro máis rápido do universo, leva días para percorrer. E nesas distancias, nas profundezas escuras alén de Netuno, pode haber un mundo inteiro que simplesmente non vimos aínda. Non porque sexa pequeno ou insignificante, mas porque o espazo é vasto demais e a luz é fraca demais. É como estar en un campo de futebol a medianoite con apenas unha vela, tentando encontrar unha moeda específica en algún lugar no escuro. Você pode procurar por horas e nunca encontrala. Non porque non estexa lá, mas porque súa luz simplesmente non alcanza lonxe o suficiente. Mas há unha diferenza crucial entre os exploradores do século XV e os astrónomos de hoxe. Os exploradores podían simplesmente navegar até os continentes descoñecidos e velos con seus propios ollos. Nós non podemos facer iso con o planeta 9. Non podemos simplesmente voar até lá e dar unha ollada. Con nosa tecnoloxía actual de propulsión,
Uma sonda espacial levaria décadas, possivelmente mais de um século, apenas para chegar ao planeta 9. E isso assumindo que sabemos exatamente onde está, o que não sabemos. A sonda New Horizons, que visitou Plutão em 2015, levou 9 anos e meio para percorrer aproximadamente 32 unidades astronômicas. O planeta 9 está a 600 unidades astronômicas. Façam as contas. Seria uma viagem de mais de 160 anos com a tecnologia atual. Nenhum ser humano vivo hoxe vería as imaxes de retorno. Entón, somos forzados a confiar en evidencias indiretas, en matemática, en simulações computacionais. E aquí está onde fica filosóficamente interesante. Toda a ciencia moderna é construída sobre este principio. Podemos coñecer coisas que non podemos ver directamente a través de seus efeitos en coisas que podemos ver. Átomos son invisíveis, mas sabemos que existen porque podemos ver como afetan a materia. Buracos negros son invisíveis por definición, mas sabemos que existen porque vemos estrelas orbitando pontos vacíos no espazo. Materia escura nunca foi detectada directamente, mas sabemos que existe porque vemos seu efeito gravitacional en galaxias. O planeta 9 seguiría a mesma lógica. Non podemos velo, mas se pudermos probar conclusivamente que está afetando as órbitas de obxetos transnetunianos de maneiras que nada máis podería explicar, entón saberíamos que está lá. Mas iso levanta unha questão perturbadora. Cuán certos precisamos estar antes de declarar que algo existe? 50%? 90%? 99%? En física de partículas, o padrán para reivindicar unha descoberta é 5 sigma, o que significa que há menos de unha chance en 3 millóns e medio de que o sinal observado sexa apenas flutuación aleatoria. Mas en astronomía planetaria non temos ese luxo. Non podemos repetir o experimento millares de veces para eliminar o acaso. Temos un sistema solar, unha configuración de obxetos transnetunianos, un conxunto de órbitas observadas. Ou o padrán é real ou non é. Non há mello termo estatístico confortável. E iso nos traz de volta a natureza fundamental da incerteza. Vivemos nosas vidas diarias operando sob a ilusión de certeza. Temos certeza de que o Sol nacerá amañá. Temos certeza de que a gravidade continuará funcionando. Temos certeza de que a Terra é redonda e xira en torno do Sol. Mas estas certezas son realmente apenas probabilidades extremamente altas, baseadas en observaciones repetidas. Nada na ciencia é absolutamente certo. Tudo é provisorio, sujeito a revisión se novas evidencias apareceren. O planeta 9 nos forza a confrontar ese desconforto directamente. Pode estar lá, pode non estar. E até que alguén realmente o vexa a través de un telescopio, viveremos nesa zona cincenta de incerteza. Agora vamos a ampliar a perspectiva aínda máis. O planeta 9, se existir, non é apenas un obxeto astronómico interesante. É unha xanela para procesos que moldaron todo o sistema solar. Lembra cando discutí como o planeta 9 probablemente non podería terse formado onde está agora? Iso significa que debe ter migrado, sido exetado de unha órbita interna ou capturado de outra estrela. Cualquier unha desas posibilidades nos dis algo profundo sobre a historia dinámica do sistema solar. Noso sistema non nasceu na configuración ordenada que vemos hoxe. Houve caos, colisões, migrações planetarias, exceções. Júpiter provavelmente se formou mais longe do Sol e migrou para dentro. Saturno pode ter feito o mesmo. Urano e Netuno trocaram de lugar. O sistema solar primitivo era um lugar violento e imprevisível. E se o planeta 9 existe, então sabemos que pelo menos um planeta do tamanho de várias terras foi ejetado para as regiões externas. Mas por que apenas um? Simulações de formação do sistema solar sugerem que sistemas planetários jovens são incrivelmente caóticos. Planetas se formam, interagem gravitacionalmente, e alguns inevitavelmente são ejetados completamente do sistema, lançados ao espaço interestelar para vagar como planetas órfãos. Outros são empurrados para órbitas extremas, mas permanecem gravitacionalmente ligados à estrela. Talvez o planeta 9 seja um sobrevivente sortudo, um planeta que quase foi ejetado, mas conseguiu se agarrar às bordas externas do sistema solar. E talvez houve outros que não tiveram tanta sorte, que agora estão à deriva no vacío entre as estrelas. Mundos sen sóis, congelados e mortos. Pense nas implicações. Se noso sistema solar exetou planetas, entón outros sistemas estelares tamén exetaron.
Isso significa que o espaço interestelar pode estar repleto de planetas órfãos, mundos flutuando no escuro, invisíveis porque não têm estrelas para iluminá-los. Em 2011, astrónomos usando dados do telescopio espacial Kepler estimaram que pode haver bilhões de planetas órfãos apenas na nossa galáxia, possivelmente mais planetas órfãos do que estrelas. Bilhões de mundos no escuro, alguns talvez do tamanho da Terra, alguns talvez maiores, todos eles invisíveis, todos eles perdidos. O planeta 9 pode ser nosa primeira ollada en un planeta que quase se tornou órfão, que está pendurado por un fío gravitacional fino nas bordas do noso sistema. E aquí está onde fica verdadeiramente asustador. Se é tan fácil perder planetas, se eles poden ser lletados ou empujados para órbitas tan distantes que se tornan invisíveis, entón quantos planetas órfãos xa pasaron pelo sistema solar sen que percebésemos? Planetas interestelares viajando a través do espazo ocasionalmente entrarían en sistemas estelares, pasarían a través deles e sairían do outro lado. Se un planeta órfão do tamaño de Marte pasase pelas regións externas do sistema solar, a millares de unidades astronómicas de distancia, seríamos capaces de detectalo? Probablemente non. Sería escuro demais, movéndose rápido demais, visível apenas por algunhas semanas ou meses antes de desaparecer novamente no vacío. Podemos estar constantemente sendo visitados por planetas órfãos e simplesmente non sabemos porque non estamos ollando para as partes certas do céu no momento certo. Na verdade, en 2017, algo exactamente asín aconteceu. Un objeto interestelar chamado Oumuamua pasou pelo sistema solar. Non era un planeta. Era moito pequeno para iso. Provavelmente un asteroide ou cometa de outro sistema estelar. Mas provou que objetos interestelares visitam nosso sistema. E se asteroides interestelares nos visitam, então planetas interestelares também devem visitar. É apenas uma questão de escala e frequência. Estamos começando a perceber que o sistema solar não é um sistema fechado, isolado do resto da galáxia. É poroso. Coisas entram, coisas saem. E a maior parte disso acontece nas sombras, invisível, não observada. Agora, vamos trazer isso de volta para você, para a sua vida, para a sua existência neste momento específico da história humana. Você está vivendo em uma era extraordinária. Uma era onde pela primeira vez a humanidade está começando a mapear verdadeiramente os confins do sistema solar. 1000 anos atrás, as pessoas acreditavam que a Terra era o centro do universo. 500 anos atrás, descobrimos que não éramos o centro, mas apenas um planeta orbitando o Sol. 100 anos atrás, descobrimos que o Sol é apenas uma estrela entre bilhões na Via Láctea. 50 anos atrás, começamos a explorar outros planetas com sondas espaciais. E agora, neste exato momento, estamos procurando por planetas no nosso próprio sistema que nem sabíamos que existiam. Você vive em um tempo onde as fronteiras do conhecimento estão sendo empurradas não apenas para fora, em direção às galáxias distantes, mas também para dentro, em direção aos cantos escondidos do nosso próprio quintal cósmico. E diferente de gerações anteriores que apenas podiam especular, você pode realmente testemunhar descobertas acontecendo em tempo real. Se o planeta 9 for encontrado na próxima década, você estará vivo para ver. Você verá as primeiras imagens, lerá os primeiros artigos científicos, assistirá aos astrônomos calculando sua órbita precisa. Será parte da geração que adicionou um novo planeta ao mapa do sistema solar. Pense nisso. Quantas pessoas na história puderam dizer que testemunharam a descoberta de um novo planeta? Mas mesmo se o planeta 9 nunca for encontrado, mesmo se toda essa busca acabar provando que não existe, você ainda está testemunhando algo profundo. O processo científico em sua forma mais pura. Hipótese, teste, revisão, refinamento. Incerteza, debate, evidências conflitantes, interpretações diferentes. Não é bonito ou limpo ou definitivo. É confuso e frustrante e cheio de becos sem saída. Mas é real. É como a ciência realmente funciona, não a versão sanitizada dos livros didáticos, mas a versão bagunçada e humana, onde cientistas brilhantes discordam, dados são ambíguos e respostas levam décadas para emergir. E há beleza nessa bagunça, porque significa que a ciência está funcionando como deveria, questionando, testando, refinando. E isso me leva à pergunta final desta sessão. Imagine 2 futuros possíveis.
No primeiro, o planeta 9 é encontrado. Manchetes ao redor do mundo anuncian a descoberta. Astrónomos celebran. Libros didácticos han reescritos. O Sistema Solar oficialmente ten 9 planetas novamente. As crianzas aprenden unha nova orden planetaria. Misións espaciais han propostas para eventualmente visitar este novo mundo. É un triunfo da ciencia, un lembrete de que ás veces a realidade é aínda máis extraña e maravillosa do que imaginamos. No segundo futuro, o planeta 9 non é encontrado. Décadas pasan. Levantamentos do ceo cobren todo o espazo de busca. Nada. Eventualmente, a comunidade astronómica conclúi que o agrupamento dos obxetos transnetunianos foi apenas unha coincidencia estatística ou viés observacional ou causado por algún outro mecanismo que non un planeta masivo. A hipótese do planeta 9 entra para os libros de historia como unha idea interesante que non se confirmou, ao lado de outros misterios astronómicos que foron resolvidos de maneiras inesperadas ou que simplesmente desapareceron cando máis dados foron coletados. Cual deses futuros você preferiría? A descoberta emocionante ou a resolución tranquila? E aquí está a coisa. Súa preferencia non importa. O universo non se importa con o que você quer. O planeta 9 existe ou non existe, independentemente dos nosos desexos. E esa é tal vez a lición máis importante que a ciencia nos ensina. A realidade non se curva aos nosos desexos. Ela é o que é. Noso traballo non é forzala a ser o que queremos, mas descobrir o que ela realmente é, mesmo cando a resposta é decepcionante ou surpreendente ou completamente inesperada. Mas déixeme terminar esta sezón con un pensamento que debería deixalo maravillado. Quer o planeta 9 exista ou non, unha coisa é absolutamente certa. Existen coisas no universo que aínda non descobrimos. Misterios aínda non resolvidos. Perguntas aínda non respondidas. O mapa do cosmos, por máis detallado que teña se tornado, aínda ten espazos en branco. E en cuanto houber espazos en branco, há esperanza. Esperanza de descoberta, de sorpresa, de maravillamento. O pior cenario non é encontrar algo inesperado. O pior cenario é pensar que ya sabemos tudo, que non há máis nada a descobrir, que o universo foi completamente mapeado e catalogado e compreendido. En cuanto aínda estivermos procurando pelo planeta 9, aínda há maxía na exploración. Entón, que futuro você imagina? En 10 anos, 20 anos, 50 anos, cando ollar para atrás para este momento na historia, você acha que diremos foi o ano en que encontramos o planeta 9? Ou foi o ano en que percebemos que nunca existiu? E máis importante, você percebe que en ambos os casos, en ambos os futuros, a busca en sí tería valido a pena? Que ás veces a xornada é máis importante que o destino? Que as preguntas que facemos son tan valiosas cuanto as respostas que encontramos? Entón, depois de tudo iso, depois de explorar as evidencias e as dúbidas, as distancias e as probabilidades, as certezas e as incertezas, voltamos ao ponto de partida. Mas non somos máis as mesmas persoas que comezaron esta xornada. Porque agora você sabe algo que a maioría das persoas non sabe. Que o mapa do sistema solar que aprendeu na escola pode estar incompleto. Que pode haber un mundo inteiro lá fora, 10 veces maior que a Terra, orbitando silenciosamente nas sombras. Ou pode non haber. E esa incerteza, ese non saber, é precisamente o que torna tudo tan fascinante. Vamos facer un último exercicio de escala, mas desta vez comezando de você e expandindo para fora. Você está sentado agora asistindo a este vídeo, composto de aproximadamente 7 octillóns de átomos. Cada un deses átomos foi forjado no interior de unha estrela que explodiu billóns de anos atrás. O carbono en súas células, o ferro en seu sangue, o calcio en seus ossos, todos vieron de supernovas. Você é literalmente poeira estelar que ganhou consciência. Agora amplie. Você está em um planeta que gira a 1.670 km por hora enquanto orbita o Sol a 107.000 km por hora. O Sol, por sua vez, orbita o centro da Via Láctea a 720.000 km por hora. E a Via Láctea está se movendo através do espaço intergaláctico a mais de 2 milhões de quilômetros por hora em direção ao aglomerado de Virgem. Você nunca está parado. Você é parte de uma dança cósmica de movimento perpétuo, conectado gravitacionalmente a tudo, desde a Terra sob seus pés até as galáxias mais distantes no horizonte observável. E em algum lugar nessa dança, nas bordas escuras do sistema solar, pode haver um planeta que ninguém viu ainda.
Un mundo que está lá desde a formación do sistema há 4 bilhões e 600 milhões de anos, paciente, silencioso, esperando. Ou não. Mas a posibilidade é o que importa. Porque aquí está o que o planeta 9 realmente representa. Non é apenas sobre adicionar outro ponto ao mapa do sistema solar. É sobre humildade. É sobre recoñecer que, por máis avanzada que nosa tecnoloxía se torne, por máis que aprendamos, sempre haberá coisas que aínda non descobrimos. Sempre haberá espazos en branco nos mapas. Sempre haberá preguntas sen respostas. E iso non é unha falla da ciencia, é súa forza. A ciencia non é unha colección de fatos establecidos. É un proceso de descoberta que nunca termina, unha jornada sen destino final. Pense nas xerações futuras que lerán sobre este momento na historia da astronomía. Elas ollarán para atrás e dirán unha de dúas coisas. Ou dirán, foi en 2016 que os astrónomos primeiro previran o planeta 9 e en 20 e tal que finalmente o encontraron. Ou dirán, no inicio do século XXI houve unha hipótese interesante sobre un nono planeta que acabou non se confirmando, mas a busca levou a descobertas importantes sobre a dinámica do sistema solar externo. En ambos os casos, a historia dirá que vivemos en unha era de exploración, que fixemos perguntas difíceis e buscamos respostas honestas. E iso é tudo que qualquer xeración pode facer. Mas e você? Como esta historia mudou você? Você ainda olhará para o céu noturno da mesma forma? Porque agora você sabe que além daquelas estrelas distantes, muito mais perto, mas infinitamente mais difícil de ver, pode haver um planeta inteiro escondido na escuridão do nosso próprio sistema. Você sabe que as distâncias são tão vastas que a luz leva dias para cruzá-las. Você sabe que os astrônomos estão procurando por algo que pode não existir, e fazendo isso não por arrogância, mas por curiosidade genuína, pelo desejo humano fundamental de saber, de entender, de mapear o desconhecido. E talvez essa seja a lição mais importante. Não é sobre o planeta 9 especificamente, é sobre a postura que adotamos em relação ao desconhecido. Podemos responder de duas maneiras. Podemos dizer, se não consigo ver, não existe. Ou podemos dizer, só porque não consigo ver agora, não significa que não está lá. A primeira postura fecha portas, a segunda as mantém abertas. A primeira torna o universo pequeno e conhecido. A segunda o mantém vasto e misterioso. Qual postura você escolhe? Konstantin Batygin disse algo em uma entrevista que ficou comigo. A coisa mais emocionante na ciência não é quando você diz eureka, mas quando você diz, isso é estranho. Porque eureka significa que você confirmou algo que já esperava. Mas isso é estranho significa que você encontrou algo inesperado, algo que desafia sua compreensão, algo que pode levar a descobertas completamente novas. Os objetos transnetunianos com suas órbitas agrupadas são definitivamente estranhos. E quer a explicação seja o planeta 9 ou algo completamente diferente, a estranheza em si é valiosa. Ela nos impulsiona a olhar mais de perto, a pensar mais profundamente, a questionar nossas suposições. Então, aqui estamos, no final desta jornada, mas também no meio de outra muito maior. A busca pelo planeta 9 continua. Telescópios ainda vasculham o céu. Astrônomos ainda analisam dados. Computadores ainda executam simulações. E em algum lugar lá fora, talvez a 600 unidades astronômicas de distância, talvez mais perto, talvez mais longe, ou talvez em lugar nenhum, está a resposta. Paciente. Esperando. Ou não existindo de forma alguma, o que também seria uma resposta. E você, agora equipado com este conhecimento, faz parte desta busca. Porque toda vez que você olha para cima, toda vez que pensa sobre o cosmos, toda vez que se maravilla con as distancias e escalas do universo, você está participando do mesmo impulso que move os astrónomos. A curiosidade, o maravillamento, o desejo de entender. Você non precisa de un telescopio para ser un explorador. Você precisa apenas estar disposto a facer perguntas, a aceitar incerteza, a manter a mente aberta para posibilidades. Então, miña pergunta final para você non é o planeta 9 existe? Ninguén pode responder iso aínda con certeza absoluta. Miña pergunta é, você está disposto a viver con esa incerteza? Está disposto a aceitar que há coisas que aínda non sabemos, que pode haber planetas inteiros escondidos no noso propio quintal,
Que o universo é máis vasto e máis extraño do que podemos imaginar. E máis importante, você está disposto a manter ollando para cima, a manter facendo preguntas, a manterse maravillando, mesmo cando as respostas demoran décadas para chegar. Porque é iso que significa ser humano neste momento específico da historia cósmica. Non sabemos tudo. Provavelmente nunca saberemos tudo. Mas sabemos o suficiente para facer perguntas inteligentes. Sabemos o suficiente para procurar respostas. E sabemos o suficiente para recoñecer que cada resposta que encontramos abre 10 novas perguntas. O planeta 9, exista ou não, é apenas uma dessas perguntas. Haverá outras. Sempre haverá outras. Continue olhando para cima. Continue fazendo perguntas impossíveis. Continue se maravilhando com a vastidão do cosmos e nossa pequena, mas significativa parte nele. Porque no final, não importa se somos pequenos ou grandes em escala cósmica. O que importa é que estamos aqui, conscientes, curiosos, procurando. E enquanto procurarmos, o universo permanecerá infinitamente fascinante. O planeta 9 está lá fora? Talvez. Provavelmente. Possivelmente. Ou talvez não. E enquanto a resposta permanecer incerta, a busca continúa. E iso, máis do que cualquier descoberta definitiva, é o que torna tudo tão maravillosamente, magnificamente humano. Continúe procurando. Continúe cuestionando. Continúese maravillando. O universo está esperando.